Queridas veciñas e veciños, remata xa o ano 2017 que quedará marcado indiscutiblemente polo terror sufrido polos incendios do mes de outubro. Quero aproveitar neste momento para mostrar a miña gratitude a todas as veciñas e veciños que coa súa valentía e coraxe loitaron naqueles momentos tráxicos. A todos vós, o meu recoñecemento. Desexo que este ano 2018, que comeza xa, veña cheo de saúde para todas e todos, que cada un e unha de vós poida ver colmados os seus soños e as súas ilusións. Dende o Concello, seguiremos axudando nesa tarefa e para iso temos novos retos importantes. O máis relevante vai ser a posta en servizo do novo instituto xa para o próximo curso 2018-2019, un dos investimentos máis importantes na historia do Concello de Soutomaior, que, por suposto, se fará a realidade. Pero seguiremos prestando especial atención aos servicios sociais e a atención dende o Centro de Información á Muller. Seguiremos dando resposta ás melloras en materia deportiva coa instalación do parquet na pista do pabillón de deportes, a mellora dos campos de fútbol ou unha nova pista de pádel. Seguiremos, ademais, mellorando o noso patrimonio histórico con novas restauracións, melloraremos as infraestructuras no rural con novas pavimentacións e novos saneamentos, as infraestructuras do Peirao, do acceso ao Peirao, do acceso ao Instituto. Continuaremos con toda unha serie de actividades culturais infantís, juvenís e para os maiores e seguiremos, por suposto, mellorando os nosos parques infantís. Queremos que o 2018 contribuya a mellorar a calidade de vida da nosa veciñanza. Seguiremos loitando todos xuntos na defensa do río Verdugo e dos nosos bancos marisqueiros. Por todo elo, queridas veciñas e queridos veciños, os meus mellores desexos para este novo ano 2018.